Señoras, señores, son as 6:26 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cocinando en directo na Televisión de Galicia, como todas as tardes estamos no Voltas co Prato. Se ainda non nos seguiren nas redes sociais, facédeme caso, porque hoxe en @Voltas co Prato vai haber unha pedazo de receita. Sí, hoxe vamos subir unha cousa maravillosa, así que @Voltas co Prato. Aí temos todas as receitas, ou case todas as receitas penduradas, receitas que, son espectaculares. Eu non o quería decir, pero son maravillosas. Que pasen, por favor, Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso para eles. É curioso, porque Begoña, canto máis avanzan os programas, máis rápido sai. Sí, sí, dime a min que teño que seguila. Verdad, é que nunca intentas agarrala así. Veño animada hoxe. Non se pode vir animados, Pero por que ves animada? Non me dá gana. Bueno, Estou contenta. Pero ti, inda vindo animada... Estou aquí con vos. Inda vindo animada ves con xenio. Home, claro, sempre. Pero el xenio animado. É un xenio animado, sí, sí. É un xenio moi animado, de Begoña. Xulio, como estás? Moi ben, animado tamén. Animado tamén, pero con xenio ou sin el? No, eu con menos xenio. Con menos? Claro. Ben. Tamén teño menos carisma. Sabes quen está animadísima? Quen? A muller que nos trae a receita. A ver. A ver que nos trae Sonia da Cañiza. Ola, chámome Sonia e veño da Cañiza. E encántame a centola. A ver que nos preparan istes, porque eu normalmente sempre a tomo cocida. Pero bueno, igual de outra forma non estaría nada mal. Con caldo, con arroz, con pasta. A ver se vos ocurre algo a vos, dándolle a cabeza, sodes cociñeiros de marca. E desde aquí mando un saúdo a Mara, que me está vendo seguro. E as miñas rapazas do traballo. Sonia da Cañiza que quere ideas para cociñar a centola. Nós dixemos a Bego, colle así a centola na man para que se vexa ben na casa, que se vexa bonita. E Begoña contestou-nos, pero que pica, ten pinchos. Claro que pica. Sí, pero moito. Despois dixeronlle, pono de pé, pero que ten caldo. A ver. Claro que Non lle pincha. podo dar moita volta porque ten caldo, tamén. Ben cargado. Bueno, está bastante ben. Sí? Sí. Mi má é xigantesca, Mira, é un macho. Sí. De aquí, nótase perfectamente, porque, mira, ten algas. É dun color máis roxo. Espera, nótase perfectamente que é daqui porque ten algas. Sí. Gustoume esa explicación, non a sabía. Mira, voulle dar a volta. Como lle caigo o caldo, non é culpa miña. Ni miña tampouco. No, pero non lle dé la volta. Aí. Un chisol. Mira. Ves as algas Está que ten caendo, todas está caendo frescas? caldo. Claro que Sí, sí. claro, Mira, vai ves a as algas todas Sí. que ten? Vale, Aí pois as está. algas é unha das cousas características da centola de aquí. da centola da ría, sí, depois ten un color moito máis roxo do que pode ter unha centola de fora. A centola de fora é moito máis pálida. Únicamente que pode ser unha centola de arena, que a centola de arena pois, moitas veces é un pouquiño máis clariña. Pero sempre vamos a encontrar esas algas, entonces eso é indispensable. O sea, si ves unha centola chea de algas, ten un selo de autenticidade. Sí. Vale, Sí. perfecto. Bueno, que lle vai facer E esta algúnas doutora? hasta traen algúns cachiños de rede. Vale. Claro que ten algúns cachiños Sí, sí. de rede, así. Que lle vas facer? Que lle vas facer? Eu vou respetar moitísimo o sabor dela, porque a min é unha das cousas que máis me gusta, Home, se ves no grove. Sí, é rollo fetiche. E si non mata. Entonces, Durme coas centolas na casa, Vamos facer un canelón, vamos facerlle un sofritiño moi Un canelón finiño. de centola? Un canelón de centola, sí. Como estás, Estás lanzada, Eso para as Isto festas xa para... pensando, sí, claro, xa pensando un pouquiño nas festas. Boa. E xa pensando que, por exemplo, depois vouche explicar un pouquiño como se poden conxelar para podelas xa comprar agora. Moi ben. É por desconxelalas na época do Nadal. Bueno, eu creo Xa que está. vai quedar moi guai. E xa está. E Xulio Mate vai facer. Pois, case nada, ao lado dela. Vai, tes outra centola aí. Eu teño a centola, pero si Xa aberta. adiantei algo de chollo porque teño moita plancha hoxe. Ten moito traballo. Sí, mira, eu vou facer un chupe centola. Chupe centola. Vale, si eso é. Unha receita da Patagonia, vale? Que é moi parecida a noso changurro, gratiñado no forno, pero cambiámosle un poquinho. Tamén leva un refritiño, como, Sí. como de Begoña. Changurro Vai de un Silleda, de toda a Changurro de... De Silleda, de toda a De vida. Donostia, de toda a vida. Vale? A Donostiarra, de feito. Despois vou gratiñar con queixo deste curado de Arzúa. Que pasa, Que ten moito chollo tamén. Que eu teño moito Veña. chollo. Que queres? Que Vamos, empece veña, contigo. vai con ela. Veña, Empece vamos. contigo, veña. Pois, Vamos. señores, señores, cociñamos centola no Voltas co Prato. Se marcharon, Vamos con Begoña, veña. Vamos, veña. A ver, Bego. Vamos alá, Tens mira. moita presa, ti. Sí. Vas moi lanzada. Moi sinxelo. Vamos a tirarlle primeiro esta parte de aquí. Despaciño, porque mira o que vai salir. Ves a avena? Despaciño, hai que sacala. Retirámola, xa está. E agora, bueno, estes
dous pinchos que ten aquí. Ahora vamos a sacar as patas. Patas. Mimar. Mira. Mimar. Esta, por exemplo, esta está cocida 15 minutos. Coceu nela antes do programa, de Sí. verdade, que cheira todo ao plató. Debe pasar Non é broma. sobre 1,5 kg máis ou menos. Vale, entonces eu cocina, eso, pois uns 15 minutiños. Por qué? Porque eu simplemente lle paso un pouquiño de auga, pum, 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 fría, para refriala, non lle quero pasar máis nada. Vale, ahora vamos a sacar o cacho, así. Mira, que caldiño. Mira que caldo trae, atención, mira. Isto é unha maravilla. Mira. Entón, sacamos isto, que é a parte dos pulmóns. Que iso non se come. Eso non se come, non? Sacámoslas así, así. E agora facémoslle así. Sacamos o cu, Pero cocíchela viva ou morta? morta. Ah. Pero a ver, mira. Pregunteiche desde a ignorancia, non sei. Xa, o sei. Xa. Miroume cunha cara e dixeche, cocíchela viva ou morta? Era, morta. A ver, Tranquila. por exemplo, nós temos a centola... Vamos a sacar aquí isto. Sí, E que que hai que parece- ter cuidado que ten uns pinchos, ves? Que ten uns ganchos aquí, uns pinchiños. Ela sigue partindo. E aquí. Entón, estes hai que sacar, por se acaso, se nos van ir na... Pero o resto bótase O todo. resto aproveitase todo. Sí. Buah. Vale, mira, a centola para cando che chega viva do mercado ou Sí. onde a compraras, non? O que fase? Eu poño nun poquinho de auga morna Ajá. cun poquinho de vinagre. Para que vaya atolondrando. Para que vai exactamente, porque así non nos perde as patas. Porque senón o que fai é despatarse, e no momento que se despata, isto enchese de auga innecesaria. Entendes? Entonces, A ver, atención. Porque o se di Begoña non é coña. Anda que este cabreada, di as cousas en serio. non estou cabreada, solamente veces. que digo a verdad. Cociñámola morta para que non perda as patas. Para que non porque perda as se perde as patas. patas entra auga. Sí. Vale, xa está. Entonces, Aclarado. mira, despois, se está ben cocida a carne, vais a separar perfectamente, biches? Entonces, tiramos aquí, por exemplo, xa non dou tirado porque non teño tanta forza. Pero gustoume ves que sale dixeches. enteira de todo? Gustoume que Mira. dixeches, se está ben cocida, como cociches ti, Sí, sabe ben a carne. claro. A ver. Mira. Buah, Ves, así non fai falta casi nin pincho nin nada. xa. Porque isto, por exemplo, tú se quixeras conxelala ou quixeras facer algo así, o que facemos é metela no... Primeiro, coller un paño, mollar o paño nesa auga que cocemos, a centola, O sea, coce la centola. coce a centola. Mollas o paño na centola Molla- da pota. Exactamente, na auga da perdón. pota. E despois o que facemos é poñerlo ao redor, Envolvela. envolvela, exactamente. E depois de envolta poñémoslle un pouquiño de periódico e depois eu ainda lle poño un pouco de fil. Pero iso para que non colla nin sabores, Para o sea, que non olores, colla. nin sabores. Non se, Non. non se nos estropea a carne. Vale, E despois, para desconxelala, é moi importante sacala. O día anterior, se vamos a comer o 24 a noite, sacámola. O 23 O 23 á noite. Exacto, o 23 a noite deixámola na neveira. Sempre. Hai que desconxelar na neveira. Moi Vale, ben. sempre, moi importante. Tanto pescado como marisco, todo desconxelamos na neveira. Quedou ben explicado, Anotade na casa. É mellor. Se despois hai que repetilo, repítelo. Sí, hai que, non hai problema. Vale, en calquera caso quedou ben explicado. E imos con Xulimato porque nos conte el da súa centola que vai facer Xulimato. Chope de centola, da Patagonia. Chupe. Chupe de centola. Chupe centola, sin o de. Chupe centola. Chupe centola. Vale. Vale, pois Venga. mira, aquí teño allo e unha ceboliña, picadiña, Venga. vale? E colume fuerte tamén para que vaya dourando. Ves como está Ajá. poñendo xa a cor? Vale, mira, ahora vou botar un poquinho de caldo de marisco, pero vou botar menos cantidad de caldo de marisco porque vamos a aproveitar tamén todo o caldo que trae a nosa... Ah, vale, nosa botar centola. todo. Claro, vamos a botar todo isto. Isto é sabor, sabor, sabor. Vale, e o cacho gardámolo, Oh, porque nos vai a servir. Este, como ves, ahora si que podemos dar a volta, tamén é da ría. correcto. Vale. Tamén está cheo de alguiñas. Eso Agora é. xa sabemos. Entón, mira, xa temos aquí Ala. toda a auguiña. Mira como recende xa, Vale, mira, aquí teño neste bol, teño pan mollado en leite. Por qué? Miga de pan mollado en leite. Pois porque é parte da receita, caña. Bueno, xa, pero por qué? Pois vámoslo mollar en leite, unha, porque vamos a suavizar o recheo. En lugar de utilizar unha bechamel como di Begoña ou como se fai o changurro, Ajá. vamos a utilizar este pan empapado en leite que nos vai sustituir a bechamel. Pero espera, na Patagonia fano así. Na Patagonia fan así, seino de boa fe. Seino de boa fuente, quero decir. Sí, fan así, pero vamos, é PTV, da Patagonia de toda a vida. No, espera. Que chama xente da casa? O da Patagonia. O da Patagonia. Sí, por que non teñen casas na Patagonia? Claro que teñen casa, pero bueno, non sei, igual... Chega ali o canal internacional da TVG. Non sei, calleta, sabes? É que 664-483-499, chamade a voltas co pratos, estades na Patagonia. Se sabedes como se cociña, o estilo como é.
O estilo que? O estilo este, como se chama? Chupe, Chupe centola. Chupe Se centola. alguna vez fixastes chupe centola, por favor, chamado 664-483419. Recordade que repartimos cartiños, 50 euros dunha vez e 50 doutra. E non me quero esquecer dunha cousa importante, Xulio. Esperemos que non ganen a Patagonia, porque vai non ser máis caro o collar co can. Boa xa, mandar os 50 euros Mira, para lá. mira, ves como Non, xa espera, vamos- que teño que contar outra cousa. A ver. O libro do programa xa vai camiño Ferrol. Xa vai camiño de Ferrol. Sí, gañou unha rapaza de Ferrol, o que sorteamos esta semana pasada, que entregamos no día de onte, pois xa sabedes. Vai haber novo sorteo, esta semana, así que moi atentos e atentas porque imos sortear outro libro do Voltas co Prato que xa sabedes que está arrasando nas librerías. Además de verdad. É verdad? Ou podemos facer outra cousa. A ver. Chamar a Sonia. Bueno, pues que veña, Sonia, É que vexo o claro. que vas facer. Sí, sí. Pois veña, que pase un fortísimo como aplauso recende para Sonia da Cañiza. Un aplauso para ela. Hola, Sonia. Hola. Arrímate, por favor, benvida, arrímate adiante. Vale. E que che conte Xulio Mato porque sei que vai mal de tempo, entón está en presa sempre. No, non teño presa sempre. Bueno. Pero bueno, mira, Sonia, ti dixeche aí no vídeo que te interesaría unha receita de cacho de centola rechea, vale? Sí. Pois mira, este é un recheo moi diferente aos que estamos afeitos aquí. Aquí teño un refritiño de allo e cebola, botelle o caldo do cacho todo, vale? E agora botelle miga de pan mollada en leite, que vai suavizar, para evitar que se nos concentre demasiado tampouco o sabor, e mira, xa vai facendo unha salsiña espesa. E aquí vamos a botar a carne toda das patas e da barriga da centola. Está me gustando a túa receita, Xulio? Ah, que sí. Pois cando a probes, isto é super rico. Mira, movémoslo con cuidado para que non se nos desmenuce demasiado na pota, e porque así despois, unha vez que vayamos comendo, vamos atopando tropezos. Ui, Vale, Sonia, isto vai como ir ves isto? dentro do cacho e vámoslo gratiñar. Como ves isto? Bueno, Como bueno? ben, pero... Dixo bueno como que... No, bueno, Hai- bueno. Hai receitas millores. Home, claro. Está moi boa pinta, cheira moi ben, polo moi ben, verdad? Sabes o que, Sí, me, sí, sí, o que me gusta da receita de Xulio? Que como despois vai meter todo no cacho, vai Claro. rencher o cacho, vai no meter Claro, no isto aquí é forno. moi cómodo. Claro. Ti despois eso polo na mesa, en Nadal, Claro, o e cacho despois- así gretiñado, eso arrumba E moito. vamos a facer unhas torradiñas cun machucado moi rico para despois ir mollando na tostada e Sí, para sí. dentro. Pero Entón, sempre hai algún listo ou lista que come demais, cando posa así. Pero bueno, pero desta maneira unha centola cheganos para moita máis xente. Eso é certo, eso é Claro, certo. porque isto pode ser un aperitivo mentras tomamos o viño antes de sentarnos, Moi ben. o viño ou o mosto. É de casa rica, de aperitivo centola. Home, claro. É de casa rica, Xulio Mato, sí, sí. Son festas e despois tomamos huevos fritos. Eso o resto do ano. Bueno, Xulio Mato, que Bueno, mira, propón xa que se está, ahora que reduce un cacho poquinho centola, máis, e xa cacho vamos. centola, cacho centola. Cacho centola. No, chupe centola. Non me sabe, Chupe centola. Chupe centola. E Begoña quere tamén continuar ca súa receita, Xulio. Eu quedaría aquí vai, contigo, vai. pero Sí, hai que bueno, con Begoña. eso non creo nin ti. Ponte por aí, Sonia, fai favor. Pégate aí. Hola, Sonia. Hola, Benvida. gracias. A ver, contanos, Bego. Eu vou facerche un platiño mar fino. Oh, Vou facer un canelón, vale? Vou facer un canelón, o que vou usar é a carne que fuña sacando das patiñas e da parte do centro, vou facer o recheo. Entón, simplemente, o que fixen aquí un pouquiño de allo, un pouquiño de cebola, un pouquiño de puerro, e por vamos a engadir un chisquiño de unha cucharadinha Tomate de concentrado, tomate ¿no? concentrado. Ostras, distinguicho, loxe, maravilla. A ver, vou aprendendo. Tamén, despois de 600 e pico programas, algo terei que saber xa. E a carne de centola. Moi ben. Entonces, eu que vou facer depois, mira que pinta. Teño curiosidade polo do tomate. Por que lle botas tomate concentrado? Dalle moito sabor? Dalle moito sabor, sí. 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 E non quero tampouco que quede moi empapado. Entón, quero un poquinho do sabor do tomate, pero tampouco quero que quede empapado. E depois vou facer unha bechamel ca parte da cabeza. Co líquido este da cabeza, para que lle quede moitísimo sabor, faga bechamel. Que facemos? Aumentar Moi ben. moitísimo a cantidade. Entonces, aquí teño, serían uns 30 gramos de fariña, E de manteiga? e outros 30 gramos de manteiga por 1 litro de leite. Vale. Vale. Deixamos sempre cociñar un pouquiño a fariña sempre na manteiga para que non nos sepa a fariña. E depois vamos ir engadindo o caldiño da centola e un pouquiño de leite. Bueno, pois, Sonia, estes son os dous plans, as dúas receitas que fan os cociñeiros do Voltas co Prato, e agora é un momento no que me tes que dicir cal levarías ti pa Cañiza, si sen probala, si só le poideras cheirar e distinguir coa mirada. pois eu penso que
casi me quedo co O canelón, canelón. Atención ao canelón de Begoña, En Bueno. cabeza, de momento. Hai que De probar. momento, de momento. Pero veremos que é o que pasa despois. Hai que probarlo. Veremos que é o que pasa. Vouche pedir que vayas á zona de sufridores, despois chamamos, vale? Vale. Un aplauso que vende a Cañiza, está con nós na Voltas Comprar da Televisión de Galicia, Sonia. Bueno, señoras e señores, comezou a campaña da idolatrada centola, así que oficialmente estamos de festa na cociña, porque, sexamos sinceros, hai algo mellor que unha centola? Nós opinamos que non. E a viaxe dende o mar ás lonxas, mercados e cociña faise nun vira-vira, porque a todos nos gusta. O único problema que lles atopou a ilustrísima Emilia Pardo Bazán é que resultaba complicado comelas de xeito elegante. E por iso aconsellaba pasar o traballo previamente, colocando toda a súa carne no cacho, cubrila con salsa e listo. Sexa deste xeito ou doutras centolas, sempre están de moda e podemos diferenciar as das nosas rías pois pola súa cor vermella intensa e tamén polo cacho, no que sempre atopamos restos de algas ou vida mariña, como dicía Begoña. Ollo nos mercados, que as de fora non saben igual. Que nos disculpen os franceses. Que recomendamos para hoxe? Pois conxelala seguindo os consellos dos nosos cociñeiros para que cando a comades dentro dun mes vos preste tanto como se fose o primeiro día. Xa nos contaredes que tal. Vos queda, como sempre, en @voltascoprato. Estamos aí, Seguídenos. Calloso. Begoña, que teño que ir rapidísimo contigo que vas Xa o sei, flambexar. vou flambexar, mira. Vou Estás tolle o coñac. esperando por min. Veña, Aí, coñac. un pouquiño de coñac. Atención, a ver se lle sale. Prendeulle lume. Ya Sí, está, xa pouquiño está. lume, pero lume. Vale. Podemos subir as luces xa. Foi pouquiño. Xa está, sí, xa chegou. Eu creo que a idea de Begoña é facer un canelón, pero un canelón tamaño industrial, Claro. non? Si, dai que vou sacar o mellor dous, Un canelón xigantesco. Podemos facer un ou moitos. Isto, por exemplo, eu xa teño de centola, pero poderíamoslo facer. Podemos aumentar con un poquinho de langostino, podemos engadir vieira, podemos engadir gamba, o que queiramos. Pois imos Vale. coa pregunta de concurso. Que receita fai hoxe Begoña coa súa centola? Un canelón xigante. Un canelón xigantesco. Así que chamade 664-483419, teléfono da Voltas co Prato, nos marchamos con Xulio Mar. Veña, que teño que ir ao forno. Queres ir ao forno? Home, teño que ir ao forno. Mima, botaxe de queixo. Claro, xa che dixen que iba a Sí, gratiñar pero que queda ben, con queda queixo, ben. claro que queda ben. E agora vamos a meter a gratiñar a 200 Vale. graus ao forno hasta que este gratinado. 200 graus, é dicir, o de abaixo xa está cociñado todo. Claro, está todo cocinado. Simplemente vamos gratiñalo. Meto ya ese cucharón, como ves, para que nos axude a que Eso non nos despois caia. non tocar. Claro, despois non tocar. Non tocar. Despois non tocar nada. Truco de Xulio Mato, Aí está. Ollo o dato de Xulio Mato. Mira, e agora teño aquí unha tixola que vamos poñer, xa está posta o lume para que vaya Ajá. temperando, e vamos facer unhas tostiñas, que xa teño aquí cortadas, e vamos a facer un machucado. Mira, Vale. o machucado teño aquí allo, vamos a meter unhas poucas abelás, vamos a esmagar un pouco así, para que non nos bailen dentro do... Claro, como contaches que é un aperitivo antes. Claro. Non, eso que vai facer el, que vai ser un aperitivo, teño que facer Bueno, un tamén aperitivo, un pan. é un aperitivo un plato, que tamén Bueno, podemos poñer na mesa e ir comendo. un plato, pero quero dicir que che está ben para o día de Nadal, estás tomando algo coa familia, porlle eso. Hombre, É o pan, moi esto importante. para sustituir o paté que poñemos sempre. Pois é verdad. É o pan para a tixola, marcámoslo por os dous lados e despois vamos a botar este machucadiño por riba. Ajá. Perexil, allo, abelás e un poquinho de tomate concentrado que teño por aquí. Tomate concentrado. Un poquinho de tomate O machucado. concentrado, o machucado e un poquinho de aceite. E aceite. Pero vamos a empezar primeiro a machucar un pouco e un poquinho de sal, vale? Para que nos axuda Porque axuda a romper. todo ben. Eso é. Entón vamos lle dando. Dalle aí. Aí sacas brazo, cociñando. Hombre, ti tes que ir ao gimnasio, porque como non te pos... Xa, era mellor cociñar, é verdad. Hombre. Polo que se ve. Pico a esperanza que como se che enfade... Recordamos como se che a enfade, xente. Centola ao forno, un machucadiño maravilloso para acompañar co pan este aperitivo ou prato principal. prato Bueno, principal. primeiro prato. Sí, un primeiro prato. Bueno, E despois para estes días de ovos Nadal. fritos. E despois ovos fritos. E recordade tamén que as podedes conxelar, como explicou Begoña, moi importante, porque agora está máis ou menos ben de prezo, porque abriu, non? Sí. A vez, estamos en temporada, pero despois xa van ser Bueno, un poquinho máis cada caras. vez compra máis xente antes da fecha, Sí. Ese truco xa o sabe todo o mundo. Xa o sabe todo o mundo, entón. Ese truco. Mira que ben está quedando, ves? Hola, Vai quedando un é que machucadiño. rapidiño, Sí. E ahora isto, vámoslo ligar con un poquinho máis de aceite. É iso que vamos a facer. Sube o volume da tixola, Vas untar. Esto vamos a tope, Xulio. Sí, a tope. Vamos Vale. a marcar o pan, despois vámoslo, como se fora un paté, vámoslo untar por riba, despois collemos isto co machucao e poñemos encima o que temos na forma. No, pregunto se primeiro faz o pan e despois iso botas yo por riba ou botas Sí, yo por no, riba e faz o pan. primeiro facemos o pan e despois lle botamos. Moi ben, pois primeiro facemos o pan e despois botamos iso por riba. Vamos con Begoña que hai que repartir cartiños. Veña, imos al lume.
Hai Begoña que está facendo uns pedazos canelón gigantescos tamaño industrial para alimentar 7 familias e media. Sí ou non? Non digas que a resposta, cañotas. É que? Parece novo. É que? Lourdes de Brión, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. É que, non, pero de todo como se fose a primeira vez que digo a resposta. Ou ti, ou el. Bueno, É que sempre estamos igual. Bueno, Lourdes, que Eu non che digo parecen nunca. as receitas de centola que temos hoxe? perdón, que non escoitei. Que digo que che parecen as receitas que estamos facendo hoxe? Ai, maravillosas. E ti con que quedarías antes? Con eso que está facendo Begoña que non sabemos que é? Ou con que está facendo Xulio Mato? Co canelón xigante. Mira, pues... Moi ben. Pues moi ben, un aplauso. 50 euros, A Lourdes, que acaba de levar os 50 euros do Voltas co prato. Porque a resposta era esa, precisamente. Que receita está facendo Begoña? Canelón xigante. Moi ben. Lourdes, pois xa sabes, é comprar unhas centolas para o Nadal, conxelalas e despois facer algo disto. Vale? Vale, gracias. Veña, un bico, moitas grazas por chamar, Caloguiño. Mira, vamos alá. Chao. Vamos a cerrar estes canelóns. Begoña. Ai, son Mira, dous ao aí final. va. Bueno, así danos pa mar, xente. Sí. Se non a cousa está Pero bueno, fastidiada. tamén te digo unha cousa. Dixetes que iban ser xigantes e... Bueno, a A ver. ver, isto é pasta fresca, neste caso, é comprada de súper, vale? Son grandes. Poderíamos facer. Ti comprando. Sí, eu comprando, sí. Eu tamén compro, cañotas. Ai, Dios mío. Tamén compro, Está o mundo tolo de todo, Pero mira, a ver... Tampouco, se tes un pouco de prisa, non pasa nada. Ai, xa. Mira, vou non marcar, vale, para que nos quede quentiño, Ai, que e así rico, crocante. Esta pasta, como xa é pasta fresca, non a vamos a ter que cociñar. O que llevamos a engadir despois é esta bechamel. Vale, Que estás facendo mira co- que co vouche dar, cacho, non? dar a probar hoxe. A bechamel. Sí, veña. Perfecto. Hoxe estou Xusto hoxe generosa. que fai dentro la damos a probar, increíble. Xa verás que rica está. Buah, sabe a... É centolo puro. Xulio, tentino con esto, No, te tiro ti. Buah, está buenísimo, No te queimes. Vou con él a ver si me dá algo a probar tamén, xa que está. Sí. Ai, uy. Como lle gusta, como lle gusta. ¿Qué dice? Veña, o pan. Xulio Mira, Mato, facendo un machucado pan, mira. para acompañar co pan. Pan así doradiño. Apágame aí xa, cañón. Hola, isto vai untar, non? Claro, apágame aquí xa. Que rico. E agora, mira, o que facemos é collemos unha culler, collemos o pan, e con cuidado, Guau. entón xa temos unha tostiña con esta base, super sabedeira, para despois ir collendo o chupe. Claro, a idea é que despois por río tens que botar todo o que tes aí no Despois forno por riba hai que gratiñando, botarlle non? o chupe, sí, que non sei se non sonará o forno, que Queres xa un debe, forno? xa debe estar, Queres un forno sonoro? Sí. Por exemplo. Ah, pues mira, Por exemplo. xa está soando. Pues veña, vamos a abrir o forno. Vamos a por él. Veña. Veña, vamos alá. Que corramos que vamos, que corramos que vamos, non? vamos tardísimo. Ahí está, mira. A ver un tachán, a ver un tachán. Mira para aí. Ahí Hola. está. Isto queima. Aquí non hai trampa hoxe, Hola, Xulio. Mira, e agora o que facemos é, por riba desto, botamos... Hola. Mira, centola, pan, todo a auga do cacho e toda a centola que nos collía. Mire por mí, Dime. mire por mí. Mire para a cámara. Estás contento, verdad? Home, claro. Aquí. Eso ferve. Eso acaba de salir do forno. Veña, soplalle. Vaiche no sueldo, cañotas. Que? Está rico, non? Hai que ter cuidado con eso tamén, non? Pois mira, Teño o ahora, corazón dividido, mira, ahora temos que coller un plato que sexa así algo, que teña algo de base, E valo por colocar aí. con cuidado, Pois eu vou falar para que con non nos Sonia. baile, ves? Ah, mira que Pois ben. xa o temos. Claro. Perfecto. Un plato como... Moi ben, moi ben. Eso. Pois vou falar con Sonia da Cañiza a ver como ve a situación. Imos co público da Voltas co prato. Veña, vamos para lá. Ahora ven o aplausiño. Opa. Sonia da Cañiza, hoxe vas ter unha sorte. Digo en serio, Sí. Porque a min flipa a centola, encántame. Pero é que, claro, non cociñamos moitos días centola neste programa, Non somos, nin en Galicia se cociña todos os días centola, entón, hoxe eres toda unha afortunada. Sabes? Sigues pensando que o de Begoña tira máis ou a ver eso sair do forno a chantaches? É que cheira ben isto, No, eu provei, non sabe ben. Sabe ben, non? Sabe. Sí. Sí, a verdade é que Eu teño as miñas dúbidas. están vendo na casa aí as dúas receitas. Incluso vexo xente aquí no público que cando digo ten unha pinta de que está boísima toda a xente do público asentindo coa cabeza.
Asentindo coa cabeza como así. Sí. A ver se chega para probar todos, eh? A ver. De momento ti vas probalo. Ah, que sorte. Así que, si queres, ves conmigo, e imos hasta aí. Veña. Vamos a dar un aplauso a Sonia da Cañete, que está con nós, con a volta esco prato a Televisión de Galicia. Imos con Xulio Mato. Que rico. Ai, non, vamos con Begoña. Módate aí, A Begoña, porque Begoña tiña dous canelóns Eu xa estou. de tamaños... Mira, vamos agora, Industriais. vámolo, que a bechamel está do A bixamel do está cacho. boísima, Porque sabe a centolas, sabe moito a centolas, sí. Isto aquí o que podemos facer é, por exemplo, pois non queremos gastar tanto, pois compramos unha centola, e pois podemos un poquinho con vieiras, pois vamos engadindo un pouco máis, e ao final renchemos a pasta e nos danos moito máis. Que pasa? Que a bechamel danos un... Ah, Un toque. dá un Un sabor. tocazo, dá un Xa sabor. probarás, Xa probarás. sabor E aí moi ven bo. Xulio Mato con esa auténtica maravilla, Como se chamaba, Xulio? Chupe. Chupe que? Chupe centola. Chupe centola. Chupe centola de Xulio Mato. É porque hai que chupar todo o que se poida. Correcto. Pois, señoras e señores, despois de ver estas dúas pedazos receitas, temos que darlle un aplauso aos cociñeiros do Voltas co Prato, que son uns cracks, uns artistas. Imos por aí, Sonia, por favor. Pasa por detrás deles. Aí está. Que cuidado que queiman. E os Sonia dous. agora ten que probar, así que, cando queiras, podes comenzar. E eu, mientras tanto, vou coa segunda pregunta de concurso. Como se chama a receita de centola de Xulio Mato? Chupe centola. Chupe centola. Chupe centola. Por qué? Porque hai Que chupala. toda a que poidas. Como se Chuchar, chama? chuchar. Chuchar. Toda. Chuchar. Chuche centola. Pero, como se chama? Chupe centola. Chupe centola da Patagonia. 664 4834 19 50 euriños en xogo. Sei que na casa non tedes a sorte de desfrutalo como está agora mesmo a nosa convidada. Veña, imos a Arteixo. Begoña, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Moi ben. Tes un pouco de envexa de Sonia ou non? Un pouco, sí. Un pouco sí. Bueno, pero mira, ti podes levar os 50 euros para comprar unhas centolas e facelo na casa. Eso tamén está ben. Eso tamén está ben. A ver, vamos alá. Como se chama a receita de centola que fai Xulio? Chupe centola. Moi ben, un aplauso para Begoña de Arteixo, que leva os 50 euriños. Moitas gracias. Begoña, un bico moi grande, grazas por chamar, vale? Outro. Veña, hasta luego, chao, chao. E chegou un momento de verdade neste programa. Ai, non probou. ai, está probando ainda, ai, Dios mío. Claro, dixo Xulio, ainda non probou, porque non probaron o seu. Non probaron o seu. No, Pero os se non dous... probara a Begoña tamén o Tamén o decía. dirías. Claro. Sí. Propostas Sí, honesto. espectaculares. Eu provei as dúas aquí durante o programa e dou fe de que son de noitebou de fin de ano, Begoña, dalle risa. Por que non vai dar? Dame aquí, a mão. Veña.